Las protestas de los ecologistas han motivado algunos cambios en estas fiestas gastronómicas de la localidad ourensana de Muíños. El galo, picanochán y las sopas del burro canso se degustarán en el mismo día con un programa muy completo. Habitualmente, otros años lo hacíamos en 2 días, hacíamos sábado y domingo para tal. Este año, debido al cambio fundamental de que no hay achega de bois, hemos cambiado la programación, lo hemos refundido todo en uno solo, que es el sábado. La muestra artesanal en la Rúa Xaquín Lorenzo abrirá este día de fiesta. La comida para degustar el galo será en el pabellón de deportes y las sopas del burro canso se servirán en la plaza del Concello. As sopas solo teñen tres condicións: que ten que levar pan trigo, que ten que levar viño tinto, moi tinto, e azúcar. E nada máis. Isto deixámolo macerar un pouco e eso está que reconstitue, dache forzas. La chega de bois fue sustituida este año por un espectáculo taurino con un grupo de forzados de Portugal y dos rejoneadores a caballo. Que lamento profundamente que tuvéramos que abandonar unha tradición na zona rayana, tanto portuguesa como galega, por culpa ou por as presións que fixeron algúns grupos, non sei se ben ou mal chamados ecoloxistas, eu teño as miñas dudas, eu digo con todo o respeto, pero eu o ecoloxismo vexo máis activo e máis reivindicativo, pero con feitos, e non con atrancos, non? Entonces eu sigo invitando a esas asociacións ecoloxistas, que non eran moitas, eran creo que un par delas, máis ben unha, que ao final conseguiron romper unha tradición galego-portuguesa que en Portugal se sigue mantendo, en Galicia, por desgraciadamente non.